Mario se não está, não dá radiaria só. Ou está na casa de Elias. Tudo bem. Ora, Elias. Hasta mañana. Hasta jueves logo. Sacar de aquí. A ver se no ves. Pero ahorita me arroyo, yo digo, yo me arroyo. Tive que acertar, senão. Acertar o árbol que está ali preso xa. Tens que cortalo. Non por a retina de baixo. As tuas etiqueiras, para cortar este alto. Cortalo con a serra que non penda nada. Cortalo ben cortadinho. Sí, que limpo. E que lle queda flexa toda a redor. E depois colles un coitero, xa moi gordo, un machado. E pétase para baixo con un martillo. E podes dar así que se está para un lado e do outro. Por o óleo ao medio, con o martillo lá abaixo. E abre o pau. E ao abrir o pau, metes unha cuña para que non volva a soltar. Metes unha cuña cativa. Metes, colles un centro, lábralo así de anillo como este cuchillo, senón que por lados. Ten que ser feito de cuña, pero por un lado, mas por outro, ten que levar a flexa. E a flexa aquela ten que vir co do árbol que está plantado. Ten que vir ben con ela, que vai a flexa contra o Peche ben. peche ben, e depois, xa moi gordo, pode meter 2 ou 3. Mete os xertos, e así que os metes, saca a cuña. Aprete, pero ao xertalo hai que lle botar barro, por fazer xa abaixo, hai que lle botar para mal, cajallas das ovellas, se non son boas, tellas ali, e depois amarrado. Pois un trapo, e amarralo todo árbol, que lle tapa o xerto ao xero de arriba, non, que lle tapa onde vai xertalo. Volvo ver, e apretas-lo, e deixa-lo para aí. E prende. A perna para aí que prenderon, a Alberto tampouco, que se acertou 3 veces aí os meus, non prenderon. E ti prendeu xa algún? Eu nunca acertei nenhum. Fomos en bicicleta, era de inverno, en zapatillas, era de inverno. Poñemos as bicicletas, e iso que está
estava ao lado, pero o estilhão de outra. As sapatilhas que subíamos para arriba com os meus sapatos, se tínhamos sapatilhas em baixo, antes de subir as cadeiras. Se deixava os sapatos, eu cambiava as sapatilhas. Pero cando fomos, dixo o cadeiro, dixo, vamos tomar algo, mas daña lá está aí à estación. En canto as mulheres fan a cena. Era non sei se era o sábado ou o viernes, que outro día non se traballaba. Arrancamos a fomos por un sitio que chamamos Bosque, e había nenas. Pero había nenas se quería, senón era un bar e non se cobraba máis, un bar normal. Non quedaba moi longe. Estamos aí en cacho, arrancamos, e en vez de ir para a casa, ainda fomos para Dori. Se vai levar onde estaba un día de fazer as compras, que íbamos no tren. E fomos para Dori. Un día, por camiños vellos. En Dori, en mi casa, un día, había dous vecinos. E vivía xuntos. E no baixo había bares. Eles vivían no piso. Que chamámos, a ver, ao baixar no baixo, vamos tomar algo. E xa. Pois, eu aquí en Santa Mariña, era chulo bom, pero se que tomaba algo, non deixaba de faltar. Estivemos aí, me cago, Dios, empezou a marearse un pouco, dixo o Emilio, que estaba con ele, dixo, vamos, que despois nin Dios o aguanta. Vamos, me cago, Dios, ahora isto, vámonos, vale un pouco, vámonos, venga! Pero, bueno, subimos por as cadeiras, outros viñamos. Viñamos por un camiño rápido e bicicleta a veres. Rumba de cual, eu así, está ben? E zapatillas. E cá viñamos por un camiño rápido e bicicleta, puxou un río, meio de zapatillas e traía un cacho para mandar tu contra. Ainda tres, me cago de río, me cago de Dios. Viñamos, e iso con a bicicleta ronda todo, ainda volvemos para o bosque. Volvemos para ali. Entraba para dentro, e había un pasillo que chiva ao outro lado, iba á cociña. Pero á dereita, entrando para dentro, estaba o armario. Entrabas, andamos un pouco no pasillo, e había a porta para entrar para o armario. Eu iba adiante, eu sigo para adiante. Dixo, mira, por quando vosso, vou mirar a ver se hai algo de manchar. E chamaba de manchar, comer. O se hai algo de manchar. Cajo de Dios, hoxe a minha porta da cociña entrei. Había dous rapazos. Pero, para nós, quem chama o que decía? Para nós. E eu, manchar. Non hai, se acabou, non hai. Eu, me cago, tío. Que non íamos comer, Volví para atrás, vamos para o barrio. Estamos ali máis tempo que había, viemos para a casa. E cando viñemos, xa estaban dormindo, xa apagarem a televisión da vida, xa non teria nada. Xa era o que le día. Dixeron, pero onde fostes, a mi caso, te tardaste claro. E contamos, eu conto, é todo. Xa morrera Manolo, pero tiña unha besta, e a besta estaba ali baixo no campo, que xuntaba a pista ali para baixo. E eu tiña as ovellas aquí. E eu, me cago en Deus, botaba as ovellas para aí, eu estaba mirando para elas, só paso o helicóptero, baixinho, eu, caralho. Me cago un día dali a 15 días dali a un mes, veño, dá uns nachos, un beixo ao seu coche, outro non, coa foto. Me coge, Dios, a foto estaba a chover. Saía eu, a besta ali baixo, as ovellas aí, estaba a chover. E collichilla? No. E dixo, canto é? Non sei canto era, dixo moito. E eu me cojo unha vida, non quero. Estas venas, que non quero por esos cartos, non quero. E logo, fui ca ouriña baixa e dixo, ala, sacaste a foto, pero vades por aí.